Chegado xa o ecuador do mes de xullo, moitos aproveitan para gozar das vacacións de verán. A pesar de que o tempo está a deixar xornadas máis inestables, a cidadanía asegura que iso non cambia os seus plans. As vacacións de verán continúan a pleno rendemento. A mediados de xullo son moitos os que xa disfrutan duns días de descanso, xa sexa nas súas vilas ou visitando novos lugares. Yo creo que hasta final de mes nos quedaremos con los nietos y disfrutando de Boiro. Bueno, moi ben, como sempre. O que pasa é que estes días está un pouquiño nublado e que senón a playa a Cargueiros. Bueno, pois mira que hai moitísimas festas, que te vas dun lado para o outro, que é moi divertido porque hai moita xente agora xa. As últimas xornadas estiveron marcadas por un tempo máis revolto, con momentos de chuvia que romperon coa estabilidade das semanas anteriores. Un cambio que, lonxe de estragar os plans, é recibido con naturalidade pola maioría. ¿O disfrutas igual con la lluvia? Disfruto igual. ¿Disfrutas igual? No, para adelante, para adelante. Y sobre todo con los pequeños, que con los pequeños hay que ir a la calle. Para adiante, hai que seguir para adiante sempre. Para nada, todo o contrario. Un refresquito de vez en cuando ben. Quen visita Galicia asegura que agradece este respiro nas temperaturas, mentres que moitos veciños consideran que a chuvia era necesaria tras varios días de calor e tempo seco. Allí en Sevilla es horrible porque venimos de unas temperaturas de 40 y algo de grados, entonces ya no llegas a un momento que aunque estés acostumbrada, porque vives allí y estás acostumbrada, pero ya el cuerpo no aguanta tanta calor. Entonces aquí estoy de maravilla hoy, vine con mi marido y entonces estupendamente, muy bien. Bueno, a ver, unha pouca de agua facía falta, porque polo menos para a legumbre e todo eso. Bueno, pero uns diñas así veñen ben, tuvemos moita calor. En calquera caso, coinciden en que o mal tempo non é motivo para quedar na casa. As festas, as compras, as terrazas ou un simple paseo seguen formando parte dos plans destes días, con ou sen paraugas. Salir de casa. Como no podemos ir a la playa, pero procuramos, sobre todo por la mañana, sacar a los niños al parque. Espera, Gael, sacar a los niños al parque, pasear, después comemos, descansan un poquito ellos y volvemos a dar otro paseo. Que Boiro es muy bonito y la verdad que está muy bien. Mira, estes días estamos de festa en Cabo de Cruz, que é a Virgen do Carmen. Iremos á procesión e máis a misa e a festa. A maioría asegura que o importante é aproveitar o tempo libre e seguir desfrutando do verán, independentemente do que marque a previsión meteorolóxica.